O IES Maximino Romero de Lema é un instituto do rural que aposta pola integración didáctica das TICs e o traballo colaborativo en rede a través de espazos virtuais. A educación digital é un camiño vertebrador das distintas disciplinas educativas que impartimos, tamén da adquisición de valores éticos e sociais, valores de igualdade, da loita contra a violencia de xénero e contra a homofobia, que debemos inculcar en toda a comunidade educativa, e valores que traballamos a través de tecnoloxías punteiras como a inteligencia artificial. Coa presentación da nosa candidatura, pretendemos visualizar como o ámbito STEM pode ser o centro de acción de moita actividade que ten lugar no noso centro. A creación do Clube de Ciencias é un claro exemplo para a integración do alumnado e profesorado no mundo STEM, complementado co despregue dos polos creativos, que fixo posible que todos os departamentos se involucraran en múltiples actividades, a través da radio, do espazo de impresión 3D ou Arduino. Xeramos así un fío de traballo colaborativo que se estende ás familias, formándose no coñecemento dos aplicativos que os achegaron ao proceso de ensinanza-aprendizaxe no IES, como foi a aula virtual ou as ferramentas corporativas da Consellería. A creación do bosque da música e das palabras foi testemunha de ata onde podemos chegar coas TICs e a cabida que estas teñen na creación de conciencia ambiental. Fomos quen de coñecer a nosa contorna a través da formación no uso de drons, poñendo en valor o noso patrimonio cultural e natural. Estendemos os traballos realizados a feiras como FP Nova ou Make Ferro Galicia. Acadamos o éxito en varios certames con proxectos realizados polo alumnado no ámbito STEM. Un exemplo claro foi o recente galardón concedido polo Sergas ao alumnado de FP Básica do noso IES, por un traballo que usou inteligencia artificial para animar a poboación galega do ar. Toda a nosa acción busca crear sempre comunidade educativa coa integración das TICs e co impulso que nos dou o ámbito STEM. E queda moito que medrar neste curso, pero motivación non nos vai faltar. Noso proxecto Maxinova constitúe un claro exemplo de que o rural non ten por que ser un impedimento no despregue de ferramentas educativas punteiras ao servizo da formación, de que a tecnoloxía pode ser unha gran aliada na adquisición de valores e competencias claves para o futuro do noso alumnado, non só a nivel profesional, senón tamén persoal. Maxinova crea a comunidade educativa, despregando a súa acción a todos os membros cun papel clave no centro, dende as familias ao alumnado, pasando polo persoal docente e non docente. Este proxecto é froito dun gran esforzo por parte de todas e todos os que teñen protagonismo na vida diaria do noso IES. Un proxecto vivo que seguirá crecendo e que aportará no presente curso novos folgos para seguir no camiño da formación integral das persoas. Todo avance tecnolóxico é unha oportunidade para revolucionar a educación e impulsar o progreso humano cara a un futuro cheo de posibilidades ilimitadas.